convidados polo Gran Fondo Ézaro por un evento, eu creo que é o evento máis grande de ciclismo que temos en Galicia e un dos máis grandes que hai en España. Moi grande, moito lío, moito follón e bueno, está moi ben que vir aquí a Madrid a montarlles lío a estes e a intentar que a xente se achegue a Galicia, non? Ensinarlles un pouquiño, poñerlles aí a mel nos labios. No que somos potencia hai que tiralo para arriba, hai que tirar deso e a xente para comer móvese moito. Quero dicir, e falo tamén por experiencia persoal, porque o meu turismo moitas veces é o que me marca o estómago. Que coñeces da Ribeira? Pois que da Ribeira Sacra coñezo os cañós de comer, pois de comer todo o que pode andarme en Sober, en Chantada, nos Peares, eu que sei. De máis ben coñezo de beber a Ribeira Sacra. Para eles é unha oportunidade de aprender dunha forma moi lúdica todo o que lles entra como contidos. Están visitando todo o mundo nunha mañá. Entón, aí empápanse de coñecementos sin darse apenas conta que cousas que na aula lévanos moito tempo que asimilen. Entón, eu penso, eles poden o decir, pero penso que é unha experiencia gratificante. O que máis me gustou foi os países así americanos, pero na América do Sur, como Costa Rica, estes países. Son os que máis me gustaron porque teñen como uns stands moi naturales e ofrecen produtos locais que nunca probara. Gustoume moito o stand de Costa Rica. Era todo supernatural, a mí gustoume moito. Todo verde, animoume a ter ganas de ir. Credes que lle fai falta a Ribeira Sacra vir a Fitur? Sí, eu creo que sí, creo que hai que darlle máis importancia porque, bueno, eu considero que é bastante importante, que ten moito para coñecer e... Crees tamén que a Ribeira Sacra é un destino atractivo para alguén que non a coñeza de nada, chegar e ver, coñecela, pois, digamos, a cegas? Sí, bueno, yo vine de Málaga e me sorprendiu muchísimo. Estámoslo pasando moi ben, creo que é unha opción moi boa para que os alumnos aprendan e vexan a realidade do que é o turismo, o millón de persoas que move e a xente que hai, que vexan como se negocia, que vexan como se vende e eu creo que é unha oportunidade que non se debería perder ningunha persona que realmente ame o turismo. Eu creo que agora é o momento no que a xente non quere ir solamente a ver sitios, sino vivir experiencias nos sitios. E creo que Lugo conxuga todo iso. Ten sitios moi bonitos, paisaxes espectaculares, nos que ademais se poden facer cousas espectaculares, que é o divertido. Nadar no Sil é algo que consúa dúas cousas. Nadar, que hai xente que lle gusta moito, a mí, por exemplo, gustame moito, e nadar nese sitio específico é algo increíble, porque realmente hasta que estás ali non te das conta do chulo que é. Eu mesmo poñome de exemplo de que para min había cousas descoñecidas que tanto o ano pasado como este descubrín, que creía que coñecía e non as coñecía tanto. Eu creo que a propia provincia ten que moverse, temos que facer trasvase, norte a sur, centro-norte, centro-sur, sí, creo que sí. O que estamos presentando é o noso catálogo, porque sempre o temos listo para Fitur, todos os meses de xaneiro, é como pistoletazo de saída de todas as feiras internacionais. Presentamos tamén os novos produtos que incorporamos ao catálogo, de todas formas é unha escolma, porque na página web temos moitísimas máis ideas. Está o camiño de inverno entre as demandas que recibides? Dende logo, temos que dicir, bueno, que comentaba antes que non está en primeira liña, pero entrou con moita forza. Entrou con moita forza porque eu creo que xa ten un nome que atrae, non? Que como camiño de inverno, ten aí un adxetivo que explica moito. E logo ten unha serie de atributos que son moi interesantes. O primeiro que non está tan demandado,
para aquelas persoas que queran fuxir, digamos, do mundanal ruido e das aglomeracións que en determinadas datas hai no camiño francés. O camiño de inverno é unha opción ideal, entón é unha ocasión de facer o camiño nos seus inicios, non? E logo o feito de que atravese varias zonas onde o viño é protagonista lle dá moitísimo valor. Eu fago orfebrería, non? Son de Santiago de Compostela, meu avó, meu pai eran orfebres. A orfebrería é algo que está moi ligado á cultura da cidade, por algo hai unha calle que se chama Azabachería, Platerías. Bueno, é un poquinho recoller o oficio do meu pai, do meu avó e de todos os mestres artesáns, e darlle un toque persoal sin perder a identidade e a esencia. Nos criamos prácticamente no taller do meu pai, dende pequeniñas acabamos de facer os deberes e íbamos a traballar a facer boliñas, argollas, a aprender o oficio desde nenas. Pero logo non quixen saber absolutamente nada hasta os 30 anos. Cando papá faleceu, toda a ferramenta, todo o taller foi para un galpón. Empezou a crise, eu estaba traballando en unha xoiería de dependenta, empecé a recoller a ferramenta como un xogo, e a ferramenta me atrapou e volvín, sabes, de algún xeito. Que bonito ver, ademais que, bueno, faz moito deseños tradicionais, pero tamén deseños orixinais teus, propios, pero baseados así un pouquiño na xoiería tradicional galega, verdad? Sí, porque para mí tan importante a tradición, recoller das tradicións, pero tamén sei que outros orfebres xa fixeron esas pezas, esas ollas, e me parece interesante que a xente nova, sin renegar da tradición, é importantísimo, que lle demos o noso toque.